Ola, ides construir unha atracción para Troula Park, neste caso unha montaña rusa. En primeiro lugar, podedes utilizar calquera das ramplas que fixéstedes en proxectos anteriores. Haberá que engadirlle na parte superior 2 tiras de cartón cun burato nos extremos. A continuación, introduciredes un paliño longo cunha pequena bobina de hilo que fará de polea superior. Seguirede dos pasos de montaxe con moita atención. O mecanismo que ides deseñar deberá levar un motor, un eixe e unha polea para facer que a corda se solte e se recolla. A corda debe quedar ben suxeita. Pódese pegar un pouco con silicona para que non esvare. Neste modelo utilizarase tamén unha bobina de hilo para facer de polea. Na subida, pegaredes unhas vías de tren para facilitar o desprazamento. Neste caso, o vagón leva un imán e no extremo da corda algo de metal para unir o vagón coa corda. Non esquezas programar a microbit. Xa tedes lista a montaña rusa para Troula Park.